το φόρκο σε λάδι. Estamos nos polo noso, os traballadores e traballadoras, pois se quen o vai a facer? O patronal, no? Que os empresarios, con esto de, da crisis, se están aproveitando de carallo. Son os das pensións e a xuventude, a precariedade no traballo. Desde a CIGA, témolo claro, é o momento de desafiar ao poder económico, de desafiar ao poder político, de demostrarles a nosa determinación, a nosa disposición a loitar polos nosos dereitos. Non lles temos medo. Estamos dispostos xa a ir a folga xeral o próximo 19 de xuño. Eu como moza precaria, na situación na que estou nun contrato de traballo por horas, facendo tres contratos mínimo a ano. O empresario nos comen a todos, hai que luchar sempre. Rouban e saquean ao pobo, encadean e reprimen a quen defende os dereitos da clase traballadora, a quen reclama os dereitos dos povos e das nacións que existimos no Estado español, mentre os ladróns de cuello blanco e os violadores teñen o amparo das leis e dos tribunais. Cantidad de recortes e dereitos que nos están aplicando estos gobernos. Para que non roben os nosos dereitos, as nosas pensións, os nosos traballos que sean dignos. O tema das pensións, os temas dos salarios, a reforma laboral. Que a justicia está moito que desear. Porque temos que conseguir o noso. É a moción de censura que podemos facer nós, que outros non fan a estes gobernos. A corrupción do PP e a podredume do réxime do 1978 e a loita da clase traballadora e a loita do povo galego a vía fundamental para a defensa e conquista de dereitos, para conquistar políticas alternativas e para que na Galiza teñamos emprego, salarios e pensións dignas. Ánimo, adiante, sen medo, con decisión. Folga xeral, viva a clase obreira galega, viva Galiza Ceibes en explotación. Se movernos, movemos, hostia, o que non hai é traballo.